As entidades sen ánimo de lucro desempeñan un papel moi importante na axuda de persoas que teñen algunha necesidade especial, e non só con elas, tamén coas súas familias, os seus coidadores, axudándoos a conciliación. É o caso de ASPAS, unha asociación creada polos pais e nais de persoas con discapacidade intelectual, e que leva 52 anos traballando para mellorar a súa autonomía, o seu benestar e a súa calidade de vida. Un traballo que puderon coñecer membros do BNG na súa visita ás instalacións de San Marcos en Santiago. Xulgamos desde o Bloque Nacionalista Galego que aínda hai moitísimo traballo por facer neste ámbito, que moitas veces pois as administracións van detrás do que están facendo as entidades e as familias, e que fan falta moitos máis apoios e moitos máis recursos. Seguimos vendo como o peso do sector social é fundamental á hora de poder atender a estas persoas, e vemos como desgraciadamente a veces as asociacións van por diante das institucións, e creemos que as institucións deben de estar á altura do reto que nos plantexan. A portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, comprometeuse a defender no Parlamento galego as súas demandas. En Galicia hai máis de 10.000 persoas dependentes á espera de ser atendidas conforme ao dereito que teñen recoñecido.